Gracias, presidente. Bueno, señor Centeno, la verdad es que tocó yo un papel difícil y probablemente de abogado de año. Foi bastante curioso escoitalos os dous nas intervencións porque se entraron en contradiccións todo o rato e foi, a verdade, que bastante, se non for un tema tan grave, sería como unha traxicomedia, non? Eu non escoitei a ninguén dicir aquí que o tratamento vírico mudaba as secuelas previas nin as varices esofágicas. Aquí, dígame, por favor, o día e en que debate, porque eu non escoitei a ninguén. E vostedes solen utilizar demagóxicamente os argumentos ofrecidos por persoas. É vostede bastante valente, hai persoas da plataforma arriba, quizás vostede lle quera dicir iso que nos trasladou aquí, das cousas que din nos debates da SER. Pero curar a infección impide o progreso da enfermidade, así que efectivamente pode salvar a vida de persoas. E os datos que se dan de curación pois son referentes á carga vírica dos pacientes despois do tratamento. Vostede dixo aquí que non se curaban e o conselleiro dixo uns minutos despois que efectivamente se curaban. Non se puseron de acordo antes de vir, é unha lástima. É moi interesante, señor conselleiro, que fale vostede da efectividade. Se poñan nerviosos. Non vimos falar da efectividade, pero poderíamos. Sería productivo que nos dese os datos e que nos dese os datos tamén referente aos pacientes tratados, sobre todo aos pacientes e as pacientes tratadas entre novembro de 2014 e o 1 de abril de 2015, que foi efectivamente cando entrou o plan estratégico. Eu facía referencia aos criterios iniciais porque nese momento eran tan restritivos que prácticamente ninguna persoa, salvo que estivera nunhas condicións xa moi malas de saúde, accedía aos tratamentos. Falaba de F4 con situación xa de clínica extrahepática e de algúns F3, pero que tiñan que estar xa trasplantados. Non falamos de persoas que estaban agardando un transplante. Nese momento prácticamente non se trataba a ninguén. E despois, cando entraron os novos criterios, foi cando, a pesar de que os profesionais prescribían tal e como dicía a subcomisión, eses tratamentos non se estaban a dar ao ritmo que deberían. E iso é precisamente o que motiva a denuncia que hoxe estamos a debatir aquí, que está en Fiscalía, porque recordo que o que estamos a debatir, a petición de comparecencia para iso, vostede mesmo aleu, está moi ben que nos fale da clínica, pero bueno, se quere, temos un día outra comparecencia para que nos explique pues, as recomendacións dietéticas para as persoas enfermas de hepatite C. Sen embargo, aquí estamos falando dunha cousa moi grave. Vostede non nos aclarou aquí realmente por que a día de hoxe estas persoas seguen sen dimitir, porque a día de hoxe estas persoas seguen sen ser cesadas a pesar de que están imputadas. Non me respostou canto vale para vostede unha vida, pero eu lle digo que referente ao custe, estaría tamén ben que vostede me aclarase por que o señor Montoro falaba de déficit cando o señor Alonso, a principios de 2015, nos dicía que era un crédito fantástico, blando, sin ningún tipo de interés e que ademais non iba a computar para o cálculo do déficit. É bastante curioso, vostedes entran en contradicción continuamente, que vostede remate a súa intervención precisamente facendo referencia ao difícil momento económico e a que non hubo recortes en materia sanitaria cando precisamente vostede afirmou todo o rato e o Partido Popular afirma todo o rato que os criterios non eran económicos. Vostede se contradí ou polo menos non utiliza ben o seu argumento, igual non a preparou adecuadamente a intervención, porque precisamente dende a entrada o señor Feijóo sufrimos en termos nominais un recorte de 276 millóns de euros en sanidade, só en sanidade, que se multiplica cando falamos de todo o investimento social. Hai que aumentar, ademais, obviamente, o recorte a nivel ministerial, incluso en termos nominais. E poderíamos falar aquí dos compromisos de pago que temos adquiridos ata 2020, por exemplo, polo seu fantástico hospital privado de Vigo. Pero agora estamos falando da hepatite C e desa imputación deses cargos da súa consellería e de que van a facer vostede. E pedinlle, por favor, que aclarase por que o día 19 dixo vostede que non tiña coñecemento desta imputación cando o xulgado emitiu a comunicación o día 12 do mesmo mes.
Pregúntome tamén, unha vez máis, dígame vostede cantos milleiros de persoas foron tratadas, según vostedes, con tanto investimento e, por favor, si me pode especificar nese plazo ata o 1º de abril de 2015, cando entrou en vigor o plan estratégico. Bueno, non teño máis tempo, señor conselleiro. Vostede considera que eu teño un pequeno lío. Eu considero que vostede e o señor candidato ausente están nun gran lío e ímolo ver patente o día 12 de maio na Rúa de Vigo. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Solla.